O Club Noia Patín e o Concello van da man na organización deste festival solidario que busca recadar fondos para a Fundación Española de Atrofia Muscular Espiñal. E a recaudación será para a Fundación AME. A Fundación AME, que hoxe nos acompaña Jéssica Muiños, que é a nai de Andreas. Andreas é un neno da nosa vila que sufre esta enfermidade, que é unha enfermidade neuromuscular, unha enfermidade rara, que afecta a parte do sistema nervioso. Desde o primeiro momento chamarme para facer esta exhibición de patinaxe a Fúndame para a investigación da enfermedade que padece o meu fillo e que é moi importante aportar así a investigación para que o día de mañán pois sala unha cura. Tamén agradecer ao Concello de Noia por sempre brindarme a súa axuda. Os interesados en colaborar na investigación desta enfermidade rara para que Andreas e outros moitos afectados poidan mellorar a súa calidade de vida poden adquirir xa as súas entradas. O custe da entrada é de 4 euros, que se pode adquirir a través do Club Noia Patín dende hoxe mesmo, e que as entradas que non se vendan nestos días serán postas á venta en taquilla o mesmo día do festival a partir das 4:30 da tarde. A exhibición dará comezo unha hora máis tarde, ás 5:30.